asistir a este acto de campaña para a selección galega do BNG en Cuntis. Antes de nada, antes de comenzar con as minhas breves palabras, pois quería, en nome do BNG de Cuntis, pois tamén mandar unha aperta moi forte de ánimo a todas as familias das vítimas do accidente do tren de Porriño do día de onte. Quería comenzar a miña breve intervención facendo un pouco de memoria. O vindeiro mes en Cuntis vai celebrar máis de memoria, quería facer un pouco máis de memoria recente, e recordar un pouco as sucesivas campañas que fomos tendo, que seguiremos tendo, visto en desperpento en Madrid nos últimos meses, para, pues que as veciñas e veciños de Cuntis, pues, cando vai o 25 de setembro a votar, pues pensen un pouco no que van facer, Se recordo, alá por o mes de decembro, cando fora aquela campaña das Xerais, se non me equivoco, tuvera aquí Miguel Ángel Fernández Lores, que, pues, nosotros é o alcalde de Pontevedra, seguramente será o maior representante dun modelo de cidade, dun modelo de facer política, e dun modelo de facer país, e curiosamente un modelo que está xestionado dende hai moitos anos, dende o 99, polo BNG. En xuño pasaron por aquí Olalla Ovelleiro, máis Eva Villaverde, diputada na Diputación de Pontevedra, unha das mulleres que está demostrando que se pode facer política eficaz e eficiente nunha estrutura tan arcaica como son as diputacións, que nos demostra que se poden poñer as institucións ao servizo da xente e non dos poderes económicos nin de determinados amigos. Por iso tamén quero aproveitar para, dende o BNG de Cuntis, lanzarlle todo o ánimo a noso compañeiro e camarada Uxío Benítez, que está sendo masacrado durante os últimos días, aproveitando a campaña por parte duns señores que estaban acostumbrados a prebendas e a clientelismos do século XIX, e como vez que se fai política xusta e se administran os recursos como é debido, pois utilizan as ameazas e os insultos incluso de morte. Pois por iso toda a forza e todo o apoio para o noso compañeiro Xío. E hoxe temos a outras dúas persoas, a Carme da Silva e a Ana Vez, que son tamén dous referentes do que falamos antes, do goberno de Pontevedra, dese modelo de xestión de cidade, por tanto, un modelo de xestión de país, que penso que debe ser incluso un modelo de vida dun futuro para Galiza. Seguramente vos preguntaredes por que digo isto. É que, curiosamente, nos últimos días escoitase moito por aquí por Cuntis iso de que Cuntis vai ser parada prioritaria na campaña de En Marea para as eleccións galegas. A min choca un pouco sentir iso, porque para o BNG Cuntis sempre foi parada prioritaria, non só en campaña electoral, sino nos 365 días do ano, incluso os 366 cando os anos son bixestos. Por que? Porque o BNG non é modo dun día, e o BNG non é modo dunha campaña electoral que nos imos mudando segundo nos interesa a cada un. E mirades importante Cuntis, mirades importante para o BNG traballa seguido por mellorar a situación das veciñas e dos veciños de Cuntis, que hai poucos meses tuvemos por aquí ao noso candidato para a provincia de Pontevedra, a Luís Barato, tuvemos por aquí a nosa candidata á presidencia da Xunta, Ana Pontón, pois coñecendo un dos principais problemas que temos en Cuntis, que é o problema das enchentes do río Gallo, que nos leva a sofrer constantes inundacións no inverno. Viñeron aquí, coñeceron o problema que temos as veciñas e veciños de Cuntis, trasladámoslo ao Parlamento galego a partir tanto da figura de Ana Pontón como de Carme Adán, que debatimos esa problemática no Parlamento galego. É dicir, foi o BNG quen defendeu a necesidade de unha solución urxente para as inundacións en Cuntis. Igual moitos veciños e veciñas non saben cal foi a resposta do PP nesa comisión do Parlamento galego. A resposta do PP foi que non facía falta limpiar o río Gallo porque o río Gallo xa estaba limpo. Só foi falta ir dar unha pequena volta polas beiras do río para ver que de limpo ten pouco, non está tan limpo, digamos, como o propio Partido Popular. Con iso xa se pode dicir todo. Pero, a mí non me sorprende a falta de sensibilidade do PP. Non sei se os veciños de Cuntis viron nos últimos anos moitos por aquí a Feijóo, incluso durante os anos que
estivo gobernando o PP en Cuntis, eu non o vin nin para coñecer como estaba o Río Gallo, nin para dar unha solución ao centro de día, nin para dar unha solución ao polígono industrial, nin siquiera para facer algo que lle gusta moito ao PP, que darse a pasear nas festas de interés turístico, pois nin a festa da PON apareceu por aquí Feijóo e compañía. Iso sí, curiosamente, hai 2 días anuncia a Xunta de Galiza de que concede unha axuda de 25.000 ou 24.000 euros para que, bueno, pues, que Cuntis poida arranxar moitos dos problemas das últimas inundacións do mes de xaneiro e de febreiro. Curiosamente, estiveron esperando antes de iniciar a campaña electoral para conceder esa axuda, non? Ese é o que quero que peas contianses, os votos cada 4 anos, e despois olvidamos de vos durante o resto do tempo, non? Pois iso, que fixo o Partido Popular por Cuntis? Entonces, nada, entendo o que dixamos antes, un goberno do PP durante 4 anos, onde o seu portavoz municipal aquí era un títere sin cabeza das mans do partido a nivel galega, por tanto, así seguimos co polígono industrial abandonado, co centro de día que non sabemos se vamos poder telo aí ou non, e, bueno, pois, sin coñecer quen é Feijóo, sin coñecer quen é ningún dos que se presentan pola provincia de Pontevedra por o PP, aquí non conocemos a ningún deles, non? E que fai mentes o BNG, por Cuntis e que fai mentes o BNG en Galiza, pois traballar. Grazas ao BNG, como dixemos antes, levamos o problema das inundacións á Xunta de Galiza, e grazas ao BNG tamén levamos a problemática do catering do comedor escolar do CPI de Cuntis. Aquela problemática que houve hai uns bastantes meses pola situación lamentable na que estamos alimentos do comedor, entre outras cuestións, grazas tamén á presión popular das veciñas, da Asociación de Nais e de Pais, pero tamén a labor política realizada polo BNG no Parlamento Europeo, pois conseguiu facerse recapacitar ao PP e que se rematase con esas adjudicacións a esas empresas que solamente miraban por certos amiguismos, porque non é normal que se adjudica unha empresa de Málaga a xestión dun comedor en Cuntis ou nun calquera concello da Galiza, non? Pero, bueno, o BNG irá moito máis alá, seguramente, na Xunta de Galiza, unha vez que teñamos a Ana Pontón de presidenta, intentaremos unha xestión pública do servizo dos comedores escolares, que é do que se trata, non? Para evitar esas externalizacións que buscan beneficiar a certas empresas privadas, non? É así porque o BNG crea unha educación pública, igualitaria, de calidade, de igualdade de oportunidades, non? E iso é o que vai defender o BNG na Xunta de Galiza, onde recuperaremos un número de profesores que había antes da chegada do furacán Feijóo, e por iso será o goberno do BNG na Xunta beneficioso sobre todo para o CPI de Cuntis, como para todo o resto de CPIs do país, non? Igual como a educación pública tamén defendemos unha sanidade pública, universal e gratuita, porque creemos no potencial que teñen os nosos grandes profesionais do noso país, por iso igual que os profesores non me cabe duda que vamos a recuperar o número de médicos que existían antes dese furacán Feijóo, non? Ese furacán Feijóo que só deixou devastación e dor, porque, bueno, seguramente a algún se esquecerá, pero a min seguramente a moitos de vos non se nos esquece que os recortes de Feijóo na sanidade provocaron a morte de moitas persoas porque non lle pudo chegar a vacina da hepatite, non? Seguramente a alguén se lle olvide, pero moitos pais e nais non se lle olvida que ainda non recibiron a vacina da meningite, e que se recibiron foi hai poucos días, vendo que había unhas eleccións, non? E tampouco nos esquecemos que os recortes levan a cerrar camas no verán, a levar a caixa menos prazas nos hospitais, non? E que os recortes incluso en cuestións como o servicio de limpeza da sanidade pública leva a que se creen infeccións, como vimos os últimos días no Hospital Álvaro Cunqueiro, non? Esa gran PROC creado polo Partido Popular, que se cree que é un hospital do século XXI, e a min recórdame os peores hospitais da República Federal Alemana en uns cuantos anos. E, ademais, en Cuntis, pois, o BNG levou tamén a Xunta de Galiza a necesidade de que se cubrisen as baixas de persoal médico, o cal se conseguiu grazas á nosa proposición de lei, non? E que seguiremos, bueno, unha vez que gobernemos a Xunta non fai falta ir a reclamarlo porque xa a xestionaremos nós mesmos, non? Por tanto, resumindo, o que significou o PP para Galiza? Paro, pobreza, emigración, lumes, como
outra vez, os malditos lumes, non? Está ben botarlle agora a culpa aos incendiarios cando no ano 2006 sobre a culpa de Suárez Canal, non? Se son Suárez Canal estes meses houvese collido a manguera simplemente por devolverlle a Feijóo, non? Como diríamos os poetarras, é mellor que Feijóo te vais, que as túas amizades non están nos Peares, están en Madrid, así que cando queiras collas maletas. Por iso que fronte a un PP arranxado da realidade do país, da realidade dos concellos como Cuntis, o único que é capaz de ofrecer unha alternativa é o BNG. Somos os únicos que temos un proxecto, unha nova realidade, un proxecto de cambio, un tempo novo. A mí que non veñen falando de cambio PSOE, que me chanta a foto de Leiceada, que me recorda aos maiores cromañóns daquela época, ou que na segunda liña no banquiño está esperando o caballero, non? Se iso é o cambio, política nova, pois apaga e vamos. É que me fala de cambio Marea. Xa era o que me faltaba falar de cambio Marea. Se para Marea o cambio é votar co PP como fai a súa sucursal en Cuntis, pois apaga e vamos, non? Iso é o que entenden eles con cambio. O único cambio que entenden eles é que é necesario é que teñen que apartar o BNG como sexa das institucións, e iso é o que intentan facer, non? Solamente lle molesta o BNG ao PP. Tamén lles axuda a vivir un pouco. Cal é o cambio? Nin o PP, ou nin o PSOE vai ser un cambio, nin tampouco do imperio da lei do señor Villares, non? Iso mesmo, o Cuntis necesita, por tanto, que Galiza se poida gobernar a si mesma, eso só vai facer un goberno do BNG na Xunta de Galiza, non? Que teñamos capacidade de xestión, de manobra dos nosos recursos, que sexamos capaz de presionar a Madrid, como fan dende Cataluña e dende Euskal Herria, non? Por iso que nin o españolismo do PP, nin o españolismo do PSOE, nin o españolismo 2.0 da Marea van a traer a Galiza o que realmente Galiza necesita, non? É por iso que as veciñas de Cuntis o vindeiro 25 de setembro só é unha alternativa de cambio. Esa alternativa de cambio é o BNG, porque temos o mellor candidato para a provincia de Pontevedra, que é Luís Bará, que deva demostrar a súa trayectoria durante moitos anos na cidade de Pontevedra, un home honrado, capaz, fiel ás súas ideas e que pon aos servicios da xente, e a mellor candidata que podemos ter a xente de Galiza, Ana Pontón, unha muller aguerrida, forte, loitadora e traballadora, pero sobre todo iso, unha muller. É dicir, xa é hora de que as mulleres tomen o mando deste país, como intentou tomar un día a nosa querida Rosalía de Castro, non é como que son historiadores, estou farto desa historia dos grandes nomes e grandes homes, e prefiro empezar a falar de que a partir de agora será un tempo de historia das grandes mulleres, non? E por iso esperemos que a partir de agora sexa con Ana como presidenta da Xunta de Galiza. Por iso, desde aquí quero animarnos o vindeiro 25 de setembro, porque votedes país, votedes proxecto, votedes Cuntis, votedes Galiza, e por iso votedes BNG, non? Nada máis, acabo o meu